O polideportivo Pilar Barreiro Senra de Lousame acollerá este sábado unha masterclass de Zumba a favor de aspoc. A entrada custará 3 euros. O polideportivo municipal Pilar Barreiro Senra da Silva en Lousame acolle sábado 22 de outubro a partir da sete unha masterclass de Zumba a favor da Asociación Galega de Tereoplasia Ósea Progresiva impartida por Zumba Noia. A entrada que se pode adquirir no pabillón custará 3 euros. E todo o recadado será doado a ASPOG, entidade creada en Lousame que trata de sensibilizar a, a poboación sobre enfermidades ultrarraras. Participarán seis monitores convidados dende Santa Comba, Padrón e Noia, que van colaborar de forma gratuita. A presidenta das Pog María Dolores Suárez Becerra explicou que seguen facendo distintas actividades para dar a coñecer as enfermidades ultrarraras en xeral e a esteroplasia ósea progresiva en particular recadando fondos para a investigación, polo que agradecen a Zuma Noia que pensaran eles e agardan que se acheguen moitas persoas de toda a comarca a pasar unha xornada en familia. De feito, todos os participantes serán obsequiados cun chocolate con churros, participen ou non na sesión de Zumba. Participarán tamén no sorteo de magníficos agasallos doados por empresas colaboradoras, entre os que figura unha mariscada para dúas persoas, material deportivo ou unha consola Wii.